éxito muy grande, Lorena, porque ¿qué se podía imaginar? Hay fríos, hay punto de cruz, no, hay como diagramas, no. Era hay, o sea, verdaderas obras de arte que encima representan todas a la vida. Ela vai por todos os sitios enseñando a súa arte. E hoxe temos o privilegio de ter aquí en Berín e disfrutar todos dela. E agora o que vamos a facer é escoitar a Lorena para que nos lo conte. Un aplauso moi grande para ela. Tuve un proceso de adaptación e tal. 2 anos despois diso, empecé a ir al curso de manualidades a OCE. Aprendí esta técnica, bueno, aprendí máis cousas, pero entre elas esta técnica que nin é bordado, nin é punto de cruz, nin pintado, non ten un nome concreto. Podríamos decir que non sei, pintar con fíos ou tapizar ou non é algo concreto, unha técnica. Trátase de que a partir dun dibuixo, sobre unha base, ao ter un dibuixo, bótase unha cola e despois perfilase. E a partir de aí, eu, digamos que o coloreo. Teño que ir o tupindo un fío desde os extremos hacia dentro. Pero, claro, hai que ter paciencia, leva moitas horas, porque, claro, eu vou todo camado, por dedos, botado, porque, como sabes, non vexo, pois teño que ir tocando todo o rato. Entonces, pois é un proceso un pouco laborioso, non é en si difícil, pero é de paciencia. Entonces, primeiro, empecé naquele momento. Eu, cando aprendí, pois non tiña traballo nin nada. Entonces, primeiro empecé a practicar por familiares e así para amigos. Vin que, bueno, se me daba ben, que, bueno, gustábame, era relaxante, estaba entretida. Entonces, vin unha oportunidade aí no mundo da artesanía e decidí levar a cabo un proxecto de xogo de fíos. O primeiro que fixen foi conseguir a carta de artesanía, despois promocionar, así, facer perfiles nas redes sociales, porque hoxe en día é un pouco que para darse a coñecer. Teño ahora recentemente unha página web e desde fai uns meses estou empezando a dar obradoiros para tamén aprenderlles a outra xente como fago, porque claro, ao mellor hai xente que pensa, bueno, é moi sencillo e tal, pero no obradoiro, cando están en directo, daste conta que, bueno, que non é difícil, pero é laborioso. Hoxe esta exposición chámolle Galicia en Fíos porque representa, pois, todo un pouco da nosa comunidade. Vona levando así as salas de exposición dos concellos ou realmente onde queiran promocionar un pouco da cultura para darme a coñecer. Un pouco eso, que espero que vos guste. Si tenes alguna pregunta ou sugerencia, pois sin problema. Moitísimas gracias. Como faz para os colores? É que eu, como antes vía, máis ou menos sei, o sea, sei de que
que acabaste nunha técnica. A veces cando hai que pôr moitos colores ponemos en fila para que O teu truco, claro. Sí, pero bueno, os colores eu polo tacto é todo fío, onde noto os teño que decir que color é cada. Mira, otra cosita. Yo veo que hay como una textura en los cuadros y al fijarme de cerca veo que esa textura, yo le llamo así, la provoca que hay están colocados en diferente dirección los hilos en función de la parte de la figura que sea. ¿Eso lo decides por alguna razón? No, a ver, normalmente o que fago é se vedes os bordes negros, ese é o que me perfilan a mí. E despois xa eu vou tupindo desde o exterior hacia dentro. Entonces, o tupindo así, en redondo, bueno, sí, facendo a forma, sí, queda pois a forma que ten a figura. Ah, vale. Claro. Por exemplo, non sei, un tellado, sí, pois se é así triangular, o tupido desde os extremos hacia dentro vai facendo sempre a figura do tellado, vale. do que, bueno, sí, cualquier cosa. Entiendo. Sí. Y la primera, decías que lo haces a partir de una plantilla. Dun dibuixo cualquera nun papel, sí. ¿Y esa línea inicial es en relieve o es...? No, a línea inicial eu teño un folio, unha superficie nun folio en blanco. Sí. Entón, despois eu teño que aplicar cola. E por riba da cola hai que pôr perfilado, que eso tenemos que facer porque eu non o noto. Eu noto así que está perfilado cun fío. O perfil todo do dibuixo me teñen que axudar. E despois a partir de aí fago todo o resto. Vale. Te vale un perfil o podría ser a lo mejor unas líneas microperforadas, por ejemplo. Normalmente poñolle fío porque como por baixo está o pegamento, porque ao non ser cosido nin punto de cruz, eu non dou traballado cas agullas nin con nada. Entonces a técnica, digamos que sustituye eso, é a cola. Sí. Para que o dibuixo teña unha firmeza, senón claro, quedaría todo espachurra. Vale. Bueno, pues eu creo que aquí con Lorena, que nos deixa aquí pues, un ejemplo de todo. Sí. Moi grande, que o que sacamos é que aquí o que querer é poder. E o que temos que aplicarnos todos a partir de aquí, e a parte que Lorena está disposta a enseñar a calquera. Sí, Así sí. que, nada, damos as gracias outra vez por escolher.